habitualmente nos estaríamos falando de cultura tradicional ou de artistas, pero sin embargo vamos a falar de un tema diferente, nos hace unha actividade diferente, creo que é a primeira que facemos aquí e creo que é un tema de vital importancia para o desenvolvemento dunha cidade, para o benestar da xente da cidade, non? En primeiro lugar, quero agradecer ao Concello de Ourense, en especial a Concellería de Medio Ambiente do Concello de Ourense e a Ecourense, a confianza depositada en toda a xente do Centro Cultural que son os Pinos para o desenvolvemento dun proxecto de concienciación cidadán para o mantemento dunha cidade limpa, para o mantemento dun espazo de convivencia ecolóxico e un espazo sostenible de cara ao futuro. Hoxe imos a manter aquí un debate co Concelleiro de Medio Ambiente do Concello de Ourense, don José Araujo. Moi boas tardes, don José. E con xóvenes da cidade de Ourense que se vai a desenvolver en tres bloques ben diferentes, en tres bloques distintos. O primeiro dos bloques con que imos empezar vai a ser acerca do estado da cidade, do estado da limpeza da cidade, ver como fan a valoración os xóvenes e como fai a valoración sobre a situación da cidade actual o Concello de Medio Ambiente desde dous puntos de vista. Por un lado, desde a concienciación e comportamento cívico dos cidadáns e, por outro lado, desde a resposta que a Administración dá a determinadas situacións con respecto ao sistema de limpeza da cidade. Entón, para empezar por este tema, en primeiro lugar, vou a pedir, se ten agora, José Araujo, que nos poda facer, segundo a súa visión de Concelleiro de Medio Ambiente do Concello de Ourense, un análisis así rápido sobre como el ve que está neste momento, neste intre, a situación da limpeza na cidade. Bueno, boas tardes a todos, gracias por convidarme. Desde a Administración o que pretendemos no día a día é que a cidade cada día sea máis limpa, non? E para iso se ponen todos os medios para que así sexa. Hai, como sabes, unha empresa, unha concesionaria que traballa no día a día da limpeza da cidade, que ten programadas unha serie de percorridos, de unhas rutas marcadas que están establecidas así no pliego, que se diferencian entre as zonas de máis poboación e as zonas de menos poboación, quer decir que as rutas non se fan a mesma frecuencia en los lugares onde hai máis densidade de población que menos, non? E así está establecido nun pliego e o que fan no día a día é executar o que fai a Administración e procurar que a empresa faga o traballo adecuadamente, exixindo a diario todo aquilo que se quede sin facer o que non se faga asigladamente e se non é así, pues sancionando a esta empresa, ¿no? Para iso hai un equipo de persoas na Concellería de Medio Ambiente, hai un equipo de vixiantes que fan esa labor de auditar o traballo da empresa concesionaria e despois por parte da empresa tamén de toda a súa estructura pues hai a parte de que son os trabajos de limpeza, todo o persoal que ten que ver coa recollida, os camioneros e demais, pues hai un equipo de encargados, unha dirección xeral da empresa que se dedica precisamente a vixiar todo eso. Si me preguntas que se a cidade está perfecta, pues pode estar sempre mellor, non? Como en cualquier lugar, non? Depois unha cidade de Ourense, unha cidade que non se podría decir que sea unha cidade que está sucia, senón que está máis ben limpa, pero despois hai particularidades, hai zonas, hai hábitos que hai que corregir. Ainda hoxe mañá me enseñaban, por exemplo, unha foto concretamente de uns contenedores na zona de la Carballeira, que estaban os contenedores a media carga e houve un grupo de vecinos que se dedicou a tirar as bolsas fora dos contenedores, que é algo que non é frecuente, pero hai xente que ten esa costumbre de botar as bolsas fora dos contenedores, non? Por lo tanto, si vas por ali e dices, pues mira, a cidade neste momento está, nese punto concreto está sucia. Por que está sucia? Bueno, pues porque hai que traballar un pouco máis ou concienciar máis a xente de que darle a palanquiña ou levantar a tapa e meter a bolsa no contenedor é parte do esforzo que temos que facer como veciños para manter as zonas limpas, non? Se tú, por exemplo, vas por unha rúa e te atopas un colchón tirado, ou te atopas unha porta, ou te atopas un elemento, un electrodoméstico, pois a verdade que dá unha sensación malísima. E iso é normal? Pois non é normal, pero hai xente que fai iso, dedicarse a quitar elementos que lle estorban na casa e colocarlos no primeiro espacio que atopan na rúa, non? Pois para iso hai un servicio dentro da empresa de limpeza que ti chamas por teléfono e se recollen ese electrodoméstico, que tens que quitarlo en un momento que
vas a recollelo, non podes deixar ali durante 2 ou 3 días, non? Pois estes días había un lugar da cidade onde houve uns veciños que deixaron as rodas de automóvil tiradas, non? Cando pasas por ali a sensación é malísima. Pois así, un largo etcétera, é dicir, ao final é unha cuestión de todo sobre a limpeza. Se tú vas por a rúa e vas coa tua mascota e vas deixando os excrementos, pois por medio que limpa a presa, evidentemente é moi difícil que ese lugar por onde vai ese incívico cidadano, porque a naturaleza non ten culpa, pois ese lugar se verá sucio, non? Se vas por a rúa e vas tirando os papeles ao chan ou desenvolvendo o teu paquete de tabaco e tirando o plástico, pois por moito que ande limpando é moi difícil manter a cidade limpa, non? Ou se sabes a función botellón, que o mellor toca o tema hoxe, e resulta que deixas todo ciscado na zona onde faz o botellón, como é algo habitual, pois é moi difícil limpar esos espacios, non? Pero bueno, vamos vendo, non? Se non vou falar solo. Bueno, pues ahora ya vamos a empezar a dar paso a cada uno de los que está aquí acompañándonos aquí, que antes de hacer a su intervención vais a decir o su nombre y idade y lle trasladar esa pregunta que considere. Desde entonces empezamos. Eu chamo-me Iris Joan, tengo 16 anos. No, pero fue la pregunta, ¿sabes? Sí. Non sei. Por exemplo, eu cando vou pola rúa, moitas veces fixome nos contenedores, algúns están estropeados ou rotos. Tamén, por exemplo, as palanquiñas para abrilos tamén están rotos. Para a xente maior, custalle moito levantar a tapa. Como facer ese plan? Ides fixar o estado dos contenedores ou... En teoría, dentro dos servicios que ten a limpieza, unha delas é o mantemento dos contenedores. É dicir, hai un equipo de xente que se dedica a reparacións. Pero a verdade é que sí que hai casos nos que están as palancas moi estropeadas. En ese caso, pues nada, deberían arranxar o día seguinte, non? Ainda así, non debería ser nunca a excusa para deixar a basura fora do espacio, non? Dicir, sabes, se esas unha persona que ten un problema, unha discapacidade que te impida, non? Pues facer esa maniobra que entonces é comprensible, non? Ainda así, debe dicirche que as bolsas que van quedando fora dos contenedores, hai unha unidade que se dedica a facer recorridos durante todo o día por a cidade apañando esas bolsas que van aparecendo por aí como por arte de magia, non? Outro día contaba no caso dun señor que tiraba a bolsa por a ventana cara ao contenedor, aproximadamente que hai cerca do contenedor. Ese tipo de si non houbera unha persoa ou varias persoas que se dedican durante todo o día a facer recorridos e recolher esas bolsas, pois a situación sería máis caótica. E ainda así, é certo que hai veces que non funcionan as palancas e non teñen que cargar directamente, se pode dar parte directamente. Normalmente, os que fan a zona no barrido manual deberían revisar tamén eso e se non funciona avisar a propia empresa. Continuamos. Hola, chamo Mendes, teño 22 anos. Queria preguntar, quen marca os horarios do funcionamento das máquinas estas que teñen escola? Pois os horarios están establecidos desde o comezo do funcionamento da empresa. É dicir, a marcha de que vamos a poder ir variando algo, pero de entrada, no momento de que fan o pliego, que onde marca o que vai ser o futuro do funcionamento da empresa ganadora do concurso, aí aparecen establecidos todos os horarios, porque hai algún que non se encaixa. Porque hai un sitio, por exemplo, que pasa a máquina de madrugada. Sí, aí o tema dos horarios nese sentido é difícil de encaixar. Podes poñer un exemplo, para que vexas o complicado que é. Eu fai uns días falaba con unha asociación de pais dos colexios que van na zona das Mercedes. Non sei se vos ubicades, no centro da cidade, había dos colexios, había conflictos co tema das entradas e salidas dos coles, cos nenos, non? É unha zona que ademais está próxima aos niños e é unha zona onde entran vehículos as mercancías, as bebidas, para descargar cara aos niños, non? Entonces temos unha plaza que ten árbores de folla caduca, é unha praza na que se celebra moitas veces botellón por as noites, forma parte do que é o ambiente nocturno,
É unha praza que se utiliza para as mañás descargar as mercancías e é unha praza na que entran os nenos a 2 colexios, non? Imaginademos compaxinar todo iso. Se non empezas a limpar cedo, cando vayan os nenos aos colexios, vas a topar coas mexadas de todos aqueles que se dedicaron a mexar probablemente contra a esquina daquela magnífica capilla que hai ali na Praza das Mercedes, que hai que limpar cedo precisamente para que non apeste a praza e, por lo tanto, van con a hidrolimpiadora a limpar, imagínate os veciños que viven enfrente, que previamente sufriron o botellón da noite, que ya están os pobres fastidiados, pois sufren a primeira hora da mañá a hidrolimpiadora. E despois entran as barredoras a barrer tamén, non? En ese espacio. Pero que se non o faz cedo, cando vayan os nenos ao colexio, atopaste co problema de que os nenos van a encontrarse con todo eso, con cristales, con mesadas, con papeles, con botellas e demais. Entonces aí existe unha incompatibilidade. E despois que hai unha plantilla que hai que distribuir durante toda a xornada, os 365 días do ano, en toda a cidade, non? Entonces, evidentemente hai cousas que se fan de madrugada que molestan, logo hai cousas que se fan de día e tamén molestan, pero é necesario para facer encaixar todas as piezas do puzzle, sabes, para que toda a xente que traballa na empresa poda facer, imagina, os traballos de recollida do lixo dos contenedores onde vai mezclada toda a basura. Esos mesmos camións despois teñen que volver a descargar e teñen que facer, na maioría dos casos, facer a recollida da basura selectiva, non? Que hai do papel, do vidrio e dos envases, e, por lo tanto, hai unha parte que a fan de noite, e ás veces molesta, e hai outra parte que a teñen que facer necesariamente de día, e tamén te atoparás con aquel pai que vai apurado a levar o seu fillo ao cole ou que vai a facer unha asistión ao centro e se encontra co camión da basura de diante que vai facendo os movimentos de cargar e descargar os contenedores e que tamén fai a veces ou provoca retraso. É moi difícil de encaixar os horarios para que ninguén se sinta, sabes, molesto ou afectado. Me parece así bastante gráfico o caso das Mercedes, porque despois os pais tamén nos decían que dixéramos os que van a levar a mercancía que a foran a levar ao traballo, que non a levaran a hora na que eles van a levar os nenos ao colexio. Pero claro, os que van a levar a mercancía teñen que haber que facer o seu traballo, porque teñen que repartir ali en outros lugares do municipio, non? Entonces, ás veces é moi difícil que ninguén se sinta, sabes, que non vas a daños colaterales, que ninguén se sinta dañado dos horarios dos traballos da limpeza. Hola, soy José Miguel. Tengo 21 años. Tengo una pregunta. ¿Cómo haces? ¿Tienes algún programa donde se vaya dirigido tanto a los pequeños como a los adolescentes de cómo se debe implementar eso? Bueno, ti, como xa nosotros, bueno, que lo recordarás, pero sí, claro, sí que se insiste nos coles, non? Estás constantemente insistindo no tema da reciclaxe. De feito, a poboación máis concienciada son os pequenos, que a veces tamén nos axudan a concienciar os pais. Para vos que sodes moi noviños, non? En diferentes idades, pero sodes moi noviños, eu, cando era da vosa idade, o tema este da reciclade, eu llevo a 17 anos. Se volvemos 20 anos atrás, o da reciclaxe, a José Antonio, que non me lleva tan maior como a mí, pero que tamén anda cerca, o da reciclaxe era algo como, vamos, como podemos falar de como extraterrestre, é dicir, unha cosa que agora é algo habitual, que estamos máis ou menos concienciados, máis ou menos, porque ainda nos queda un mundo por andar, e en breve nos lo van a impoñer, nos lo van a obligar, es decir, si tú no reciclas vas a estar de alguna forma sancionado, porque esto é imposible. Este mural que existe tan chulo e tan simbólico, eu, por menos, despois de haber traballado estes 3 anos e pico na Consellería de Medio Ambiente, estou concienciadísimo de la necesidade que hai de que traballemos aí un poquinho, de que todos poñamos a nosa pedriña para poder avanzar. Como non espabilemos, se vai ao garete o sistema que temos, o mundo que temos, se vai ao garete, non? E en ese sentido, eu penso que tanto os profes como as propias administracións sí que están facendo grandes esforzos por intentar concienciar. Logo hai empresas que se dedican a esto da reciclaxe a nivel global, a nivel do Estado, como por exemplo Ecoembrex ou Ecovidrio, que son parte tamén dos que son, no seu caso, eles fan a maioría das campañas publicitarias de concienciación, é dicir, por exemplo, se participades nunha carreira e atoparemos facilmente que está patrocinada por unha destas empresas, por Ecoembrex ou por Ecovidrio. Por exemplo, vivín
a de Correndo Progresa, a carreira da Ponte, e estaba patrocinada por Ecoembes, non? É dicir, que están gastando moito dinheiro, facendo moitos esforzos, na tele se ven moitas campañas publicitarias, e tamén chegan aos coles, e chegan a través das concellerías de educación e das consellerías de educación a todos os colexios, porque de algún sitio necesitamos que o impulsemos na nosa forma de vivir como beber, o tema da reciclaxe, non? Antes comentaba o concelleiro, a súa visión sobre a cidade. A mí me gustaría que cada un de vos opinase tamén como vedes a vosa visión. Vamos a focalizar na vosa zona onde vos vivides, para que le transmitades a él, porque o mellor a información que vos le transmitades pode ser útil. Entonces, José Miguel, empeza aquí, y de por onde vives, e como valoras ti como la situación actual do sistema de limpeza. Yo vivo aquí en Julio Prieto, en Estoril, y al lado de Freud. Los contenedores sí están, uno que otros están un poco estropeados. Sí falla la condición como tal, pero las altas constantemente sí pasan completamente de sur y falla un poco de vida. Y bueno, tanto en como los vecinos no han hecho aquí en el Eu vivo pola zona da Carballeira e a verdade non sei que a zona está en limpo e tal. A verdade é que algunhas zonas, sobre todo ao lado dos bares, se descuida moito o que é a limpeza, pero polo resto está bastante ben. É verdade que hai veces que o ruido dos camións para a noite molesta, pero normalmente non. O único que sí que sei que son moita xente é o estado do Parque dos Cans, que normalmente sí que está bastante descuidado. Por exemplo, non, o de a Carballeira, non. Está a Plaza da Región, pois hai un parque para os cans. Vale, sí. Hai veces que a limpeza é un pouco mala. Por exemplo, a Berxa normalmente está rota. Cando se cortan as árboles, se deixan as follas, hai veces que a xente pode remorar. Pero por eso está bastante. Eu vivo por na zona do Barrio do Pino, E que fala aquí? na Carrefour de Vigo. E por esa zona, o que os contenedores están, non son os modelos que están, por exemplo, aquí no centro da cidade, que son os antigos. E algúns están un pouco... Que se vuelve ya, ¿no? Sí. E, bueno, o camión non pasa todos os días, pero, bueno, hai veces que sí que están un pouco cheos. Sí, é que hai dous modelos de contaminación na cidade. Hai os que denominan de carga lateral, que son os que están no que é a zona máis urbana, que son os que recolle de forma automática o camión, que levanta esta biza que engancha o camión na vacía, e despois estamos de carga traseira, que son da zona, digamos, do que sale do núcleo central da cidade, son de carga traseira. E o que decía ao principio, non sei se recordades, que dicen que a frecuencia era diferente no que é a cidade, que se era moito máis lixo que no que é a periferia, non? Sí, é verdade. Unha pregunta máis que teñades para facerlle ao concelleiro. Alguna aclaración que o concelleiro... Eu préstome a, non sei, a calquera pregunta, máis que a aclaración, creo que é máis interesante que a xente pregunta. Calquera dúbida que teñades sobre o funcionamento do sistema de limpeza. O mantemento dos camiños, en plan, na zona dos povos, que de todos os camiños. Tamén lle costa unha empresa de limpeza. O que pasa é que aí atomámonos con unha cláusula que ten o pliego actual que recolle que só pasen nos camiños, bueno, a ver, vamos a diferenciar entre camiños de pistas ou de carreteras, non? Quer dicir, que estes camiños que antes utilizaban os veciños para ir ás fincas, que agora a maioría dos veciños pode ser unhas fincas a ermo, non? Que non están traballadas, pois esses camiños é moi difícil manter, non? Desde o punto de vista do municipal, porque antes, non recordaredes, pero cando éramos nos máis pequenos, as fincas que traballaban os veciños e eran os propios veciños os que limpaban os camiños que iban cara as súas fincas, non? Despois están as carreteras que van cara a calquera pobo ou que están no interior de calquera pobo, que eso sí que é a obligación da empresa limparlas.
Este ano aumentamos a frecuencia para que pasara máis de 2 veces, porque ademais influye moito o tema do clima, non? Por exemplo, se ven un grau como o oeste, unha primavera de moita auga, pois seca a serva e ao día seguinte volve a estar negrando, non? Hoxe ninguna fado rural hai animales como había antes, que tamén eran os grandes axudantes para manter limpos os povos, non? Había vacas, había ovellas, había cabras e demais, agora non é moi difícil encontrarte algún tipo de animal deste tipo nos povos, non? Non vale o chiste. O caso é que, ben, hai ahora mesmo o Concello que ten a obrigación de limpar todo eso, non? Pero intentamos aumentar a frecuencia de 2 veces máis, precisamente para intentar conter a erva, non? Pero a empresa só ten a obrigación de pasar unha vez ao ano, en todo son as carreteras do rural, e iso non é suficiente. Por iso hai a veces que queixa, non? Porque, bueno, podemos comentar. O plan de concienciación de limpeza da cidade eu noto que está máis centrada nos nenos pequenos que, por exemplo, en xente da nosa idade. Por preguntar se os plans que tendes para concienciarnos a nós, os adolescentes, a hora de cando saímos, por exemplo, de festa ou cousas así, se tendes alguna iniciativa para que nos conciencien, cousas así. Porque tú crees que non estás concienciado? Sí, eu creo que sí, porque amigos meus non están concienciados e vexo que xente tampouco da miña É que idade. aí o debate do público que sodes, o debate dá para entrar en eso, porque eu digo, se ti vas a facer digo, calquera mozo ou moza vai a tomarse unhas copas a un parque e decide, que decir, hai que concienciarlo de que non ten que deixar a bolsa coa botella e con todo o que utilice para facer ese botellón, ou xa debería saber que ten que depositar a bolsa. Que decir, se estuvese na escola e te concienciaron de esa cuestión, realmente necesitas que che digan, oye, non deixes esa bolsa aí tirada. É necesario, eu pregunto, non sei se... Eu, por exemplo, teño amigos que ainda hoxe non saben as consecuencias que pode ter deixar un vaso ou non reciclar ou cosas así. Ainda non saben o que... Pero por unha cuestión de limpieza, é dicir, tú non crees que él sabe que está facendo algo mal, deixar unha bolsa, él na súa casa deixa tirada a bolsa no medio do pasillo, así... Bueno, no medio do pasillo non, pero eu sei de amigos meus que ainda non saben que deixar, por exemplo, non reciclar, por exemplo, separar, ainda non saben que pode acarrear moitas consecuencias medioambientales, ou tamén cando tiran cosas ao san, é posible, lle digo, non fagas eso porque aparte de que estás asociando a tua cidade, tamén acarrea moitas problemas medioambientales porque tarda moitísimo en descompoñerse e cosas así, e ainda non son conscientes de eso. A ver, é un tema, isto non te metes no ámbito, vale, pero xa que o que Porque este esto tema... consistía no contrario. No, podemos... Esto consistía no contrario, pero bueno, sí, mejor. No, pero vamos a ver, é un tema que, por eso digo que non quero personalizar de ti, ni os que non se sabes aquí, que decir, porque pasa que existe ese problema. Por exemplo, a Praza do Trigo, que é a praza que está nos Viños, a praza que ten a fonte na porta sur da catedral, vale? Esa praza está fainada, era un lugar onde se facía o botellón por andar. Non te ubicas na parte de arriba a Praza Maior, na parte de arriba subes cara aos Viños, a praza que ten a fonte, non? Pois agora mesmo a policía prohibiuno e se deixou de facer e se trasladou a outra praza que hai máis arriba, que chama a Praza da Estrella, que aquí ten as escaleras que suben cara as carmelitas. Quer dizer, que calquera dos lugares, pero ubicaron na Praza do Trigo, facías un botellón por as noites, mozos e mozas ben vestidos, que dicir que iban de festa, que todos o facemos, e iban cas súas botellas e se instalaban na plaza, non? E se poñían a beber, e acababa o botellón e deixaban todo ciscado no medio da plaza. É dicir, eso, eu penso que é o único que queda, e a mí deciden se o contrario é posible, porque será maravilloso, pero o que queda é sancionarnos por facer eso. De feito, existe unha ordenanza, ahora está a modificar, precisamente, pues para sancionarnos. Que pasa? Que a policía non dá atendido por todas as
desde a discriminacidade e non se pode dedicar exclusivamente a sancionar a estes rapaces. A mí o que me extraña é que dentro da pandilla non haxa un que por lo menos colla todo isto que acabo de dixer ali, o metan nun contenedor que o teñen ao lado, porque temos escenas grabadas por a noite que en algún caso algún mozo colle o contenedor que non o chan e utilizou no asiento para facer o botellón. Eso é algo que se ve na nosa cidade, que é algo... Non, aí hai que concienciar. Eu sinceramente o que penso que hai que sancionar. Neste caso, creo que hai que sancionar. Ti sabes perfectamente que a quitas o carne de conducir que tens que ir a 80, en determinados sitios vas sendo a 50. Se te empeñas en ir a máis, pois o que che queda non hai que ter conciencia, o que che queda hai que te sancionar. E en este caso, para manter a cidade limpa, porque fíjate, esta plaza, ao día seguinte está entre as pedras, quedan incrustados os cristales das botellas e dos vasos que se foron toda a noite a base de pisar ou rompendo, e non hai que os limpe. E despois vemos que van en bicicleta, que están concienciados co medio ambiente, que coñecen xente que pasa por ali, camiño do hospital, por exemplo, e van pinchando as súas bicicletas porque a noite anterior pasou eso, ¿no? Entonces, aí, para mí, sinceramente, o de concienciar sobra. Para mí, sería sancionar, porque nin a él hai que decir nada, nin aos veciños da praza de máis abaixo, que utilizan os que están previamente facendo botellón, utilizan para mexar en todas as esquinas da plaza, que é a plaza que conecta ca plaza maior, para mexar, e os veciños nos piden que a empresa de limpieza bate sistemáticamente os fines de semana a plaza, porque hai pues, un montón de persoas que orinaron ali e é insoportable vivir o día con eses olores. Entón, aí tamén hai que concienciar os que mexen contra a parede, porque eu penso que hai que sancionar. A miña opinión, que non é políticamente correcta, para mí sería sancionar ese xente. É unha vez, se queredes, abro o debate, podedes levar a contraria, pero... No, nada máis, non? Bueno, pues vamos a rematar esta primeira parte do debate. Sí que vou a pensar en unha última pregunta. Habitualmente, cando facemos os medios de comunicación, acabamos escoitando moitísimas liortas entre goberno e oposición acerca de temas relativos ao sistema de limpeza. E moitas veces acaba sabendo que nese debate aparecen varias cuestións. Por un lado, que é un proceso que agora parece ser que está pendiente de concesión, de nova concesión, o tema da limpieza, non? Está pendiente. Hasta cando ten un contrato en vigor? A ver se ten un contrato en vigor hasta o ano 2020. É dicir, xa a partir de agora se vai empezar a traballar. Pero se fala de que había uns problemas cos pliegos de condicións, cos pliegos antes da adjudicación anterior. E como se xestiona dende un goberno, neste caso un goberno de minoría, como se xestiona a preparación de uns pliegos de condicións para sacar un concurso público, porque unha concesión como podía ser a limpeza. Bueno, pues como calquer concesión, hai uns profesionales que se dedican a eso e que fan o traballo de elaboración dos pliegos. Vamos a ver, a elaboración dos pliegos non é unha cuestión política, é unha cuestión exclusivamente dos técnicos. Bueno, nas elaboracións... En calquera, pero bueno, neste caso... Nun proceso de contratación sempre hai unha parte de decisión política e unha parte de decisión técnica, en todos, en calquer proceso de contratación. Porque decía, claro, si só fora unha cuestión de decisión técnica, os culpables de determinados déficits serían os técnicos. O sea, unha cuestión... Bueno, pero non se trata de buscar... política, mira, nos, ao final, tocou nos gobernar en minoría e tocou nos traballar con cousas positivas e cousas negativas que heredamos da anterior corporación, que non podes estar permanentemente queixándote de todo aquilo que quedou mal. Tens que adaptarte e intentar mellorar. Nós o que fixemos co tema da limpeza foi dar un xeito de intentar, dentro das condicións que tiñamos, facer o mellor posible. Intentar exigir o máximo dentro do que nos permite o contrato. Se pode modificar? Os contratos non se poden modificar, pode ser... negociar. Bueno, podes buscar chegar a puntos de encontro, ¿no? pero non se pode modificar. Bueno, pues entonces vamos a hacer ahora un pequeño stop, le vamos a dar, no sé si ustedes en la casa, por ordenador o viendo YouTube chat a través de la televisión, le vamos a dar un stop porque vamos a cambiar de sección.